Bueno. Vamos, Paco. ¿Qué tal estamos, Paco? Bueno, mira, outro día, mira, xa que estamos aquí de novo no tren, que estuvimos falando do Samai, do Halloween e tal, e quedou pendiente un pouco un tema, sobre todo aquí en Ourense, que é a relación do Magosto, non? Co San Martiño. É todo de San Martiño, porque é un personaxe así bastante desconocido. Todo o mundo aquí en Ourense conoce San Martiño, claro, por o patrón da cidade, pero a mellor non sabe nin por que patrón, e casi nin quen era San Martiño, que non hai que confundilo co de Dumio, que era un pouco casi en relación que eu conocín a San Martiño por o Prisciliano, non? Que son antítesis, non? En canto ao priscilianismo. Claro. Entón, un pouco, que relación ten con San Martiño como Agosto? Porque unha cousa pagana con a cousa cristiá. Sí, pois a cousa ven de que San Martiño, a súa data de defunción foi o 11 de novembro, según as crónicas. Polo tanto, coincide con ese ciclo festivo que se inaugura co Halloween ou a víspera de Todos os Santos, ciclo que antiguamente se extendía, ese momento en que se produce o gran cambio entre a luz e a oscuridade que ven marcado polo Samaín. Así se establece pois un pouco unha conexión entre Halloween, Samaín e o propio San Martiño. E o que se celebra fundamentalmente nesas datas é unha relación estreita co mundo dos difuntos, os mortos. Primeiro, quen era San Martiño? O sea, que contanos un pouco da quen era o personaxe, de que época pertenece un pouco. Sí. Pois o San Martiño foi un santo, un obispo do século IV. El, en principio, era militar, como seu pai, que chegou a tribuno militar, e despois dunha longa carreira na milicia, pois decidiu convertirse en soldado de Cristo, e concretamente empezou a practicar unha vida ascética como eremita, un pouco nese momento en que comenzan a surdir os monxes, o monacato, ponse un pouco de moda a vida eremítica. Primeiro foi San Antonio e posteriormente pois outros, incluindo a San Martiño, non? Que entón pois era un sinxelo monxe que vivía unha vida pois ascética e que estaba un pouco pois tutorizado por San Hilario de Poitiers, que era un obispo importante nese momento. Así que el, pois concretamente, pois empeza ao redor de Tours a construir unha pequena comunidade cristiana e fundan un mosteiro. Pero nunca estuvo aquí, por exemplo, esa relación que ten con Ourense neste caso, non? Nunca estuve aquí en Ourense, non veo aquí nin a predicar, nin nada deso. Como se inicia esa relación ca cidade? Bueno, esa relación ven moito despois da súa vida e do desenvolvemento do seu culto, que, en teoría, pois el morre a finais do século IV, e pouco depois da morte, Sulpicio Severo escribiu a súa vida, a vida do santo, Vida e Milagres do Santo, que é interesante, non? Porque a partir de aí se construye pois unha especie de paradigma de vida perfecta. E ao redor da vida do santo e o culto que tiña como centro a súa tumba, ali precisamente cerca de Tours, en Marmoutier. E concretamente, pois, andando o tempo, pois será reclamado como santo milagreiro por parte dos monarcas suevos, concretamente os últimos, Teodomiro e o seu fillo Miro, non? E como é a historia esta relación entre os monarcas suevos e San Martiño?
Pois un pouco coincide no tempo coa chegada da dinastía merovingia na Galia. A dinastía dos francos, os merovingios, concretamente van a dominar boa parte de Europa. A Galia, Alemania, parte de Alemania, Bélxica, Suiza, son un gran poder, un gran reino. Van a impulsar como elemento clave da cristianización o culto de San Martiño. De feito, nese momento, en mediados do século V, ven sendo xa o principal culto na Galia. E concretamente, pois, gracias aos seus milagros, pouco a pouco se vai difundindo a fama de gran santo e modelo a imitar, non? Por parte das comunidades cristianas que pouco a pouco van progresando a partir da expansión das reliquias. E así foi como pois estes reis, seguramente pois nunha maniobra orquestada polos obispos e as monarquías, suédica e merovingia, pois establecen como premisa básica para impulsar o cristianismo aquí no noroeste, norte de Portugal, Galicia, que seguramente estaban nun estado bastante pouco cristianizado, pois deciden traer unhas reliquias, buscar unhas reliquias do santo, e para elo, pois, envían unha embaixada. Pero se queres concretamente ese episodio, precisamente teño aquí un libro que o refire dunha maneira máis concreta. Que é un libro teu, precisamente, non? Bueno, eso é o menos. O caso é que conta nun párrafo concretamente como foi esta chegada das reliquias de San Martiño de Tours a Ourense. En principio foi Teodomiro que mandou chamar a embaixadores para que trouxeran as reliquias. A cousa foi así. Gregorio de Tours, xa no século VI, non? Que foi quen o conta, no seu Miraculis Santi Martini, relata como se produciu a difusión do culto de San Martiño na Península Ibérica na época de certo rei suevo de Galicia de nome Carrarico, rei que nunca existiu, en realidad era Teodomiro. Carrarico nos documentos. Debera tratarse, como correspondería histórica ou cronolóxicamente, a época dun rei a quen chamamos Teodomiro. Baixo o seu mandato, os suevos que ocupaban Galicia dende o comenzo do século V absuraron da fe arriana e convertéronse ao catolicismo. O seu fillo, Miro, contraera unha grave enfermidade. O rei, arriano, interesouse pola religión de Martiño, xa que tiña oído grandes louvanzas sobre as súas curacións e milagres entre os galos. Cando soubo que era católico, ordenou aos seus amigos levar ouro e prata equivalentes en peso ao seu fillo ao sepulcro do santo en Tours. O regreso dos mensaseiros do seu fillo ao sepulcro do santo en Tours, o regreso dos mensaseiros, o fillo do rei permanecía enfermo. Sen embargo, fixo construir unha igrexa na honra de San Martiño e volveu enviar os mensaseiros, pero esta vez cunha ofrenda aínda maior que na primeira ocasión. Cando chegaron ante o sepulcro, colocaron enriba unha parte do palio da seda que previamente pesaran, coa esperanza de que aumentara de peso, pois sería unha proba de obter a gracia e bendición do patrón. E así foi, pois ao levantar o manto comprobaron que pesaba 1 libra de máis. Tomaron a reliquia e dispuxéronse a partir cara a Galicia. Ao seu paso, os presos solicitaron ao santo que os liberase e racharon os pechos, pancas das ataduras e o pobo libre saíu do cárcere. En feliz navegación chegaron a Galicia reliquias, as prendas do santo. O mesmo día chegou tamén un home chamado Martiño, que despois de ser coñecido como Martiño de Braga ou Numiense, Gregorio de Tours pensa que esta coincidencia era froito da intervención da divina providencia, pois ambos iniciaran a viaxe o mesmo día e chegaran ao mesmo tempo. Algunhas fontes afirman que viaxaban no mesmo barco. A súa chegada, aquel beato Martiño recibiu o primado do estado sacerdotal. Gracias ás reliquias de San Martiño, o fillo do rei recobrouse do seu mal e, en consecuencia, o monarca recibiu o bautismo e xunto co resto da súa familia.
A ameaza da lepra desapareceu do pobo e todos os enfermos curaron e o pobo enteiro chegou a tal grado de amor por Cristo que todos aceptarían de moi bo grado o martirio se chegase unha época de persecución. Bueno, este longo texto explica un pouco como chegou e tamén quen era San Martiño. Pero un pouco lenda, Milagreiro. ou realmente podemos ter como un feito real? En realidade, todo o que sabemos de San Martiño procede da vida escrita por Sulpicio Severo, que foi contemporáneo de San Martiño, visitou concretamente, estuvo pois, brevemente en contacto con él, e logo, despois da morte de San Martiño, foi recabando información entre os campesiños que lle contaban pois, os grandes prodixios e milagros que fixera. Porque o Carrarico que estaba aquí en Ourense, quer dizer, tiña corte aquí en Ourense. Carrarico, en realidad, nunca existiu un tal Carrarico, senón Teodomiro. Hai outro, sí, como comentaches. Claro, pero moito despois da morte de San Martiño. O santo viviu no século IV e Teodomiro é pois, aproximadamente medio século despois, non? O seu reinado. E foi ese momento precisamente onde os merovinxios van a promover o culto de San Martiño. É dicir, hai como unha lagoa de casi 50 anos, medio século, dende que Sulpicio escribe a súa historia, que os merovinxios realmente admiten que ese santo é interesante para o desenvolvemento do cristianismo e posteriormente pois, o traslado de reliquias, que clave na cristianización, claro. E aquí na catedral, entón, que hai? Un trozo da capa, eso, ou toda a seda Supoño que non sei se guardada aí en algún sitio onde se poda non ver, senón... Ignoro as algunha cripta ou algún tena metida nunha urna ou algo. Normalmente as reliquias iban a parar aos altares. As igrexas se consagraban con reliquias dos santos e estas normalmente están nos altares, non? En lugares privilexiados. E o lugar fundamental era o altar, claro. Pero desconozco en concreto como está o estado actual das reliquias ou se posteriormente trouxeron outras diferentes, non? Que ou desapareceu, porque moitas veces... Sí, ose reliquias pois parecen unha cousa menor, pero en tempos foron unha mercancía, digamos, fundamental. Incluso a veces se establecían guerras entre diferentes cidades por poseer reliquias de determinados santos. Fica, hai un tráfico de reliquias tremendo, non? Nos séculos XII, XI, XII, e antes, sí. De feito, cando morreu San Martiño, Sulpicio conta que o santo era tan milagreiro que o disputaron dúas cidades, Poitiers e Tours. Os de Poitiers decían que ali había feito dúas resurreccións e os de Tours decían aquí solamente resucitou a unha persoa. Por tanto, que veña, finalmente ganaron os de Tours. Levaron o corpo santo e así, dando tempo, foron construindo pois, un culto fundamental na historia de aquí, da cidade e de Occidente, da cristianización, non? Dende Alemania hasta o Atlántico. E o tema este da iconografía do San Martiño a cabalo, que está dando a capa dele a un pobre tal, eso que é lenda, non? Que se unha iconografía que se como outras calqueiras, non? Que se dá un santo. É tamén pois unha creación de Sulpicio Severo, que conta que cando estaba en Amiens, era militar todavía San Martiño, resulta que atopou un mendigo que estaba semidesnudo e entón partiu a súa capa, seguramente sería unha clámide, porque él iba vestido con uniforme militar, e a clámide era a prenda característica, e entón non lle podía dar a clámide completa, porque o prohibían, digamos que as normas militares. Entón partiu a capa e deulle a mitade. Desa maneira respetou a disciplina militar e abrigou o era militar, mendigo. entón? Sí, San Martiño foi militar 20 anos. Claro. Que legionario, vamos. Bueno, o pai chegou a tribuno militar e el, bueno, según conta Sulpicio, creo que tamén chegou a esa categoría. E a celebración aquí en Ourense do 11 de novembro, como día de San Martiño, además coincidindo un pouco como empezamos antes a conversa esta, como agosto, porque ten esa data. Bueno, pois foi a data da súa morte e encaixaba moi ben, digamos que co tema da celebración
dese fin de ciclo en relación co... De feito, hai un elemento da iconografía de San Martiño que é o parrulo bravo. Ademais da capa, cousa interesante e curiosa é que pois hoxe falamos de capillas, capelas, chapel, a partir de precisamente dese milagro. Foi a capa do santo que deu nome a esas arquitecturas onde se albergaba pois o culto cristiano. É curioso, porque non sabía. Sí, O sea, sí. o nome de capela ven de... Claro, claro. É curioso. un dato curioso que non Curiosísimo. que eu Sí, sí. descoñecía. Sí, creo que non é unha cousa así que a xente pois teña en conta, pero é curioso. E outro elemento do parrulo bravo. O parrulo bravo que é unha ave migratoria. Entón marca ese momento precisamente en que as aves emigran ao final do verán ou ao final do ciclo que prácticamente está aí na media estación entre o solsticio de verán e o equinoccio de outono, que é precisamente esa data de Samaín, ¿no? Ese momento de movimento do ciclo migratorio das aves. San Martiño, ademais, tiña gran poder sobre as aves e sobre o lume. Era un santo, bueno, que curaba moitas enfermedades, cegueras, parálisis, e ademais era, bueno, moi belicoso contra o demo. Isto é unha figura, un elemento fundamental, non? Practicou moitos exorcismos na súa vida. Incluso se lle aparecía Deus, dialogaba cos santos. Bueno, unha figura prodixiosa creada por Sulpicio Severo e alimentada posteriormente por Gregorio de Tours, dous séculos despois. E así prácticamente foi como se promoveu o culto de San Martiño. Pois é, chico, pois é algo que moita xente descoñece, non? Porque desde San Martiño, bueno, o patrón normalmente sempre ten unha relación moi directa co sitio, ca cidade, ca vila, non? Claro. Por eso te preguntaba ao principio eso, esa relación que pode ter con Ourense, que ben estuveches explicando, non? Eu digo, porque aquí a catedral, xa a anterior catedral, que é a primeira iglesia que xa estaba dedicada a San Martiño. Claro, dende o comenzo, dende que chegan as reliquias que mandou traer Teodomiro, non? O rei suevo. En realidade ese é o comenzo. E logo tamén está o tema do priscilianismo, claro, porque San Martín de Tours foi un dos poucos obispos que tratou de interceder para que non condenasen a Prisciliano e os seus seguidores, non? Que ti sabes ben, foron asusticiados e decapitados en Tréveris. Xa falaremos algún día de... Pois sí, é outro tema. Digo porque, sí, porque de feito a él tamén o acusaron de herexía. Sí, sí. Ignacio, que decir, tamén decían ese tamén debe ser... que salía un pouco da norma... Claro, que defendía a Prisciliano, pois era motivo de sospeita. Era un pouco asceta tamén ele, entón o ascetismo parecía que metía un pouco de medo... Claro, estaba un pouco fora da disciplina propia dos obispos que entón eran aristócratas, claro, normalmente. Non era o caso de San Martiño, que era militar, pero normalmente os obispos pertenecían pois á mesma casta que os reis, o sea, eran príncipes. Pois moitas gracias, Ladislao, por compartir esta viaxe con un placer. Esta vez con San Martiño. Esperamos que veñas máis veces neste. Pois, nada. É un placer sempre hablar contigo e sobre todo aprender cousas que a veces descoñecemos, que non, como o nome, que de ahora un pouco sorprendido por de capela, que non sabía que viña precisamente da capa de San Martín. Cando me enterei tamén me sorprendeu, claro que sí, dentro da lógica do mundo. Pois moitas gracias. Pois nada, un placer, Paco.